Tras máis de 2 horas de reunión, a segunda mesa de diálogo sobre o futuro de Ence rematou sen avances. A empresa teno claro, non hai alternativa en Galicia a Lourizán, polo que se o recurso non sae adiante no Tribunal Supremo, a factoría pechará. Hay partes que están empeñadas en buscar outro lugar onde instalar a fábrica. Nos decimos que non existe ese outro lugar. Pois esa é a situación. Vexo moi difícil, se todo sigue como está e non cambia nada, que non se produza ese peche. Hoxe a Pasteira levou á reunión un novo informe con 441 posibles localizacións en Galicia. Delas seleccionaron as 7 con máis posibilidades, pero finalmente descartaron todas. No es posible que en todo el suelo de Galicia no haya una parcela viable para la ubicación de una pastera fuera del dominio público marítimo terrestre. No es porque sea Galicia, es que industrias de estas características fuera del dominio público marítimo terrestre ya existen en nuestro país y funcionan perfectamente, alguna de ellas de titularidad de ENCE. Por lo tanto, entendemos que alternativas, a verlas, haylas. Otra cosa es que se quieran encontrar. Morán tamén advertiu que se a sentenza da Audiencia Nacional que anula a prórroga pasa a ser firme, non hai opción legislativa nin administrativa para manter ENCE en Lourizán. Conviene eliminar cualquier posibilidad, cualquier atisbo de que esto sea viable. Hay sentencias sobradas, incluidas del Tribunal Constitucional, que dejan meridianamente claro que mediante una modificación legislativa del alcance que sea, no es posible burlar la ejecución de una sentencia firme. Dende a Xunta, pola súa banda, acusan ao Goberno Central de bloquear a situación. Unha reunión decepcionante por parte do Goberno, tamén por parte do Concello, onde non se achegou ningún tipo de solución. A única alternativa que planteou o Goberno foi unha situación de bloqueo que simplemente levaría a ENCE ao seu peche. No que estiveron de acordo todas as partes foi en non solicitar a execución da sentenza de existir un proxecto alternativo real para evitar a destrución dos postos de traballo, algo que ademais tería que estar refrendado polo xuiz. Se a sentencia é firme, hai unha posibilidade, obviamente, na tramitación da execución da sentencia, de se hai un proxecto alternativo firme tamén por parte de outra empresa, se pode, de alguna maneira, dar un plazo prudencial para poder seguir producindo mentras non se pode producir na nova ubicación. En 15 días está previsto que se fixe unha nova data para celebrar a terceira reunión desta mesa tamén en Pontevedra, un encontro no que, se a axenda o permite, estaría a ministra para a Transición Ecolóxica, Teresa Rivera.